Amigos pechou en Ribeira a primeira edición dos proxectos medioambientais Labmar e Cabalga, iniciativas que foron aplaudidas pola súa aposta polo coidado do medio mariño. O Auditorio de Ribeira colleu esta mañá unha xornada diferente, xa que foi o lugar escollido pola Asociación Amigos para clausurar a primeira edición dos proxectos medioambientais Labmar e Cabalga. Neste acto participaron diferentes representantes de empresas, institucións e entidades científicas vencelladas a ambos. O director xeral de Amigos, Xoán España, agradeceu a colaboración de todos os implicados e destacou a importancia de impulsar este tipo de iniciativas. Seguramente, os que estamos aquí non somos conscientes de que o que aquí facemos hoxe, que significa o colofón destes dos proxectos, cambia o mundo, e non sei se o cambiamos ou non, pero do que estou seguro é de que estamos poñendo un granciño de area en facer que este mundo sexa un pouquiño mellor, tanto para as persoas como para o medio ambiente, que ao final é o máis importante do que temos. E deu unhas pequenas pinceladas do que foron os proxectos Labmar e Cabalga. Labmar son as siglas de Laboratorio Mariño, que a idea era buscar solucións e traballar na sensibilización sobre os residuos mariños, sobre todo os plásticos mariños que chegan ás nosas costas, e buscar alternativas ao seu uso. Se ha traballado sobre máis dun ano, fomos 3 entidades e moitas persoas traballando, e sobre todo neste proxecto a alianza con Fundamar e ca Federación Nacional de Cofradías xurdeu e levou a cabo que poderamos facer moitísimas actividades. Mentres que no Cabalga partíase dunha premisa. A acción do home causaba impacto no medio mariño e sobre que solucións podíamos aportar para regenerar os fondos mariños. Cabalga o facemos en alianza co Instituto de Ciencias do Mar, aquí está Estéfano, e as siglas que ao principio pois tanto non sabía moi ben que significa Cataluña, Baleares e Galicia. Este é un proxecto que o estamos desarrollando en 3 lugares moi diferentes, 2 no Mediterráneo e un no espacio atlántico. Tamén participou na clausura a directora xeral de Persoas con Discapacidade, Begoña Beijón. Na súa intervención afirmou que se trataba da despedida de 2 proxectos medioambientais dun alto nivel. Proxectos innovadores para protexer e para preservar o noso ecosistema mariño. Proxectos, sen dúbida, que volven a situar a Amigos como unha asociación avangarda no activismo medioambiental. Pero Amigos non é só unha entidade avangarda neste aspecto, senón en moitos outros máis. Estamos a falar dunha asociación de referencia na atención ás persoas con discapacidade non só na comarca, senón tamén en toda Galicia. Unha referencia porque non só prestan os mellores coidados ás persoas con discapacidade, senón que as integran e as fan formar parte esencial da comunidade a que pertencen. Agradeceu a labor que desempeña Amigos e garantiu o apoio da Xunta para que poida seguir realizándoas sen preocupacións. Apoiando os vosos proxectos, investindo nos vosos centros, como nesa residencia que moi pronto vai estar rematada, e tamén achegando estabilidade, financiando prazas para que a vosa única preocupación sexa facer felices aos rapaces e non andar pensando en como chegar a fin de mes, porque diso xa nos encargamos nós. Moitas gracias e parabéns por estes proxectos que hoxe clausuramos. Gracias a todos os que colaborastes con estes 2 proxectos e, por suposto, permitídeme que dé as gracias e unha especial felicitación aos verdadeiros protagonistas, aos nosos activistas, aos rapaces de Amigos que sodes o espírito desta asociación. O proxecto Labmar, impulsado por Amigos, Fundamar e a Federación Nacional de Confrarías de Pescadores, contou coa participación de máis de 2.000 voluntarios e recolléronse máis de 2.000 kilos de refugallos mariños. De referente ao proxecto Cabalga, a entidade realizou máis de 110 accións medioambientais, nas que se mobilizaron máis de 2.000 voluntarios e voluntarias. Ademais, no que vai de ano, a entidade leva reinsertadas 460 gorgonias, 1.120 unidades de zostera e 1.150 soportes de laminarias.